continuación temos ao profesor Uxío Labarta, profesor de investigación do Consello Superior de Investigacións Científicas e doutor en Ciencias Biolóxicas polo OSC. Comezou a traballar como investigador no Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC en 1972, do que foi director entre 1990 e 1994. Director do Gabinete de Estudos de Presidencia do CSIC, secretario do Programa Nacional de Recursos Mariños e Acuicultura da Comisión Interministerial de Ciencia e Tecnoloxía, membro do plenario do Consello de Cultura Galega, autor de máis de 130 traballos científicos e varios libros sobre o mar de Galicia e o mexillón, e que nos vai presentar o relatorio O mexillón, ecoloxía e alimento azul. Profesor. Eu voulles explicar moi someramente, porque vou moi xusto de tempo e discúlpome por elo, como entendo eu o mundo do mexillón e, sobre todo, do mexillón aquí en Galicia. En este contexto da acuicultura ecolóxica, evidentemente o mexillón parte cunha ventaxa enorme, porque unha acuicultura sin pienso. E, polo tanto, todo o que escoitamos en relación ás características, exixencias e unha serie de cuestións que se plantexan en outro tipo de acuicultura en torno aos piensos, en este caso é unha situación que queda razonablemente controlada, porque é un alimento natural. Os primeiros viveiros de mexillón en España, plántanse en Valencia, Barcelona e Tarragona. E chamo a atención porque no 1909 se fai un primeiro decreto, un real decreto, que regula a extracción de semilla de mexillón para, precisamente, apoiar os cultivos que se fan en estes portos. Logo, o elemento fundamental de naturaleza onde se recolleu o mexillón daquela era o intermareal rocoso e, durante moitísimo tempo, tamén desde que se empezou aquí o cultivo de mexillón. O primeiro que estudiou o mexillón rocoso foi, o intermareal rocoso foi Eduard Ríquez, un ecólogo mariño de California, que, curiosamente, montou o seu laboratorio nunha antigua fábrica de conservas que levaban dúas mulleres galegas ali na costa californiana, a principios de século. Ríquez foi quen estableceu, digamos, o concepto de o intermareal rocoso como un conxunto unitario con unha serie de organismos que conviven e que interaccionan, e a partir de aí é onde se mantén, digamos, as características de como se debe traballar en el. E a outra fonte de semente que temos aquí en Galicia, pero tamén en outros sitios onde se cultiva o mexillón, como Chile ou como Nova Zelanda, son os longlines ou as cordas colectoras das que aquí lles poño unha mostra. En esta diapositiva, chamolles a atención de como foi a evolución do número de bateas desde que se montou a primeira, no 1936, que foi, digamos, anedótica, porque é unha concesión que se fai en Cangas, dura moi pouco tempo, coincide a continuación coa Guerra Civil e, polo tanto, quenes a montaron abandonan, pero a primeira instalación xa máis numerosa é do 1946, o Marqués de Rial, e na Ría da Arousa. Pero, desde 1976, o número de bateas está limitado. É dicir, non hai máis bateas desde 1976 hasta 2023 das que quedaron fixadas en aquel momento. Isto porque o queren os bateeiros e porque, ademais, como é unha concesión, pois hai enormes dificultades, ao mellor, para implementala. Pero temos que ter en conta isto. A produción de mexillón en Europa está en torno ás 400.000 toneladas. No caso galego son unhas 250.000 de media e o mercado de mexillón europeo son unhas 600.000 toneladas. Isto quere decir que, cando menos, hai unhas 200.000 toneladas que se importan, sobranceiramente de Chile, onde é o capital galego
quen desenvolve maioritariamente nos seus comenzos a partir do ano 2000 o cultivo de mexillón. E aquí podemos ver a evolución anual e os precios de mexillón e, sobre todo, as barras amarelas e azules que indican cal é o destino, é dicir, mexillón para fresco, é dicir, para os mercados de fresco, ou mexillón para a industria. É dicir, e o que hai é, sobre todo a partir do 2012, é dicir, un incremento do mercado de fresco que ten moito que ver con unha técnica de cultivo que se implementa, que é a do mexillón europeo, o mexillón sin desdoble. É dicir, que é un gran cambio que dá o cultivo de mexillón en Galicia e que permite acortar o ciclo de produción a uns 10-12 meses, é dicir, traballando con menores densidades de semilla por metro de corda, normalmente 1000 semillas por metro de corda, é dicir, 12.000 mexillas por corda de cultivo, que non necesitan desdoble e que van a dar ese mexillón europeo que é o que permite que haxa un cambio radical nas exportacións de fresco. De 12.000 toneladas que se exportaban de mexillón fresco a Europa a 48.000 en 10 anos. Pero o mexillón ten unhas... O milagro do mexillón ou as ventaxas do mexillón como cultivo ecolóxico é que depende de unha serie de características das nosas rías. En primeiro lugar, a radiación solar e, polo tanto, a temperatura da auga. En segundo lugar, o alimento, é dicir, que é un patrón estacional, con maior contido en primavera e verán. E, por último, o vento e o caudal dos ríos, que sempre se esquece. E o caudal dos ríos ten moito que ver co alimento, porque se o fitoplancton é un componente natural e primordial para alimentar o mexillón, a materia orgánica particulada é outro elemento absolutamente clave para explicar o crecemento do mexillón. Bueno, en estas gráficas, daqui arriba poñolles, a parte superior son o medre de cuncha, a parte inferior é o medre de carne, das diferencias que hai de plantar, o sea, de poñer a semilla en febreiro, en maio ou en setembro. É dicir, por qué? Porque como o alimento é un ciclo estacional, a temperatura da auga tamén, evidentemente, e o vento e o caudal dos ríos tamén teñen unha regulación estacional, se plantamos en febreiro a semente, vemos que medra moi rapidamente hasta outubro, é dicir, hai un crecemento total, logo se estanca, que é a temporada de inverno. Se plantamos en maio, é dicir, esa temporada de inverno empeza antes, o sea, porque, é dicir, o seu crecemento tal. Pero xa se plantamos en setembro, vemos que o crecemento en cuncha se enlentece enormemente e, polo tanto, é dicir, vai a tardar máis tempo en alcanzar a talla que queramos nos comercializalo. No caso da cuncha, no caso da carne, hai ademais outro elemento, que é a reproducción. É dicir, o mexillón, cando se reproduce, perde o 60% do seu peso en carne, en peso fresco, falo. Entonces, precísase que haxa unha recuperación, que é o que sucede normalmente, é dicir, a reproducción do mexillón empeza entre febreiro e marzo, é dicir, a veces pode adiantarse a xaneiro, é dicir, está regulada fundamentalmente pola intensidade da radiación solar, é dicir, e nós temos desenvolvido modelos que predicen cando vai a ser, e iso leva aparellado que cando se poñen cordas a pescar se necesite facelo con tempo antes, porque as cordas tamén precisan madurar. É dicir, unha corda recén posta, é dicir, de terra no mar, non vai a fixar mexillón, porque hai que desenvolver un biofil orgánico, é dicir, que madure, e iso necesita normalmente 40 días a corda de estar sumerxida en auga de mar. Ben, cando chega o afloramento, é dicir, e en función tamén da sequía ou das chuvias que houbo, é dicir, da escorrentía dos ríos, é cando empeza a recuperación de carne
normalmente, en anos bos, a partir de fins de xuño, para xa ter conseguido en agosto uns rendementos notables, o sea, falamos de rendementos superiores ao 22% ou incluso maiores que cheguen ao 30%. Por outra parte, hai unha interacción co medio, estas son cordas de mesillón, e as cordas de mesillón, aparte do mesillón, viven outra serie de organismos. Claro, o mesillón filtra entre 4 e 6 litros de auga por hora. Quer dicir, que non se van a poñer en esas cordas de mesillón organismos filtradores, porque a competencia do mesillón lles vai a coller toda a comida. Pero o mesillón tamén fai biodepósitos e entonces hai organismos detritívoros que viven en esas cordas que conforman un microsistema que se desenvolve autónomamente e que ademais permite que outro tipo de especies de valor, como pode ser o camarón ou como pode ser a nécora e tal, pois atopen en ese medio acobillo para poder vivir. Bueno, isto é un pouco, das estudios que se fixeron sobre a epifauna, sobre os organismos que hai, pois se atoparon 99 especies, o sea, máis cando as bateas están no interior das rías que cando están fora, pero destas 99 especies, 60 aparecen tanto nas bateas de un lado como de outro, non? E hai unha especie, que é un pequeno cangrexo vermello, que é a Pisidia longicornis, que normalmente aparece en todas as cordas de mesillón e cando se levantan as cordas, pois aparece na cuberta do barco ao sacudilas de primeiras, non? Logo, o outro elemento que se discute e que está enormemente discutido sobre a ecoloxía do mesillón son os biodepósitos, o sea, canto caga o mesillón. Pero isto parte de un estudio moi valioso no seu momento, dos anos 70, publicado no 1979, pero que tiña as limitacións metodolóxicas daquela. Nos traballamos isto e, bueno, traballamos tamén a velocidade de caída, o sea, como vai caendo o biodepósito do mesillón para hasta chegar ao fondo, en fin, cal é a velocidade de corrente das bateas, que normalmente son de 2 a 3 centímetros por segundo, a velocidade de caída de 1,5 centímetros por segundo, pero o que nos atopamos é que do que debía de caer ao fondo, nunhas trampas que se ponen no fondo da batea, ali solamente chega o 50%, ou un 27%. E entonces atopamos que o 50% queda nas mismas cordas, é dicir, pegado nas mismas cordas, e é ali onde se mineraliza. E logo, outro 30% é arrastrado polas correntes, dependendo da zona da ría, os fondos teñen distinto tipo de enerxía de correntes, e é arrastrado e se vai diluindo. En calqueira caso, un traballo do ano 2009 establece que o 84% da materia orgánica particulada que hai nos sedimentos das rías galegas está mineralizada e outro 14% está enterrado na lama. É dicir, bueno, que é un elemento que clarifica bastante unha discusión sobre as características e os efectos ecolóxicos do mesillón. Porque se olvida unha cousa que está moi de moda agora nos humanos, que é o microbioma. Os mesillóns tamén teñen microbioma. E nas heces dos mesillós van microorganismos que teñen capacidade de facer a digestión da materia orgánica. Este é un dos traballos que me quedou por publicar, porque xa me iba vello e cheguei tarde, e non dimos publicado, pero que está feito a parte analítica e os datos sí que están traballados. Bueno, aquí se explica canto caga un mesillón en función da talla, esa curva, e a seguinte cuestión é cal é a huella de carbono asociada ao mesillón. Entonces, bueno, non me vou a parar en isto, que prolijo, porque aquí se ven
un gráfico de o mexillón, o sea, a liberación de CO2, e o enterramento de CO2, non? O que vai para a calcificación, o que vai para a asimilación, o que vai a enterramento. Pero sí que é importante ver que aquí está o mexillón, mexillón de Galicia, e vemos que os kilos de CO2 por tonelada de carne emitidos, o sea, pois son equivalentes ao de mandioca, trigo, centeno, uvas, guisantes e outras frutas. É dicir, e non ten nada que ver, por exemplo, coa carne de vacuno, ou co chocolate, ou co cordero. Está situado en esta banda según as estimacións que nos fixemos e que temos publicadas, evidentemente. Bueno, digo evidentemente porque nós non practicamos as ciencias ocultas, quero dicir que o que sabemos o publicamos. E aquí están os datos nutricionales. Bueno, está unha cuestión que é bastante divertida. Eu creo que me espetan sin eso. É bastante divertida. Hai esta columna que se ve moi mal, se ven sempre estas cousas, fala de un alimento semanal a base de carne de vacuno. O sea, o aporte proteico é carne de vacuno. E aquí se sustituye na segunda columna, o 20% da dieta semanal, o 20% por mexillón. E aquí se ve o diferencial que hai en proteína, en grasa, en tiamina, riboflavina, niacina, etc. Es decir, unha serie de vitaminas, ácidos grasos, etc. O que se gana, solamente sustituindo o 20% da proteína animal de vacuno por mexillón en canto ás características que aportan nutritivas e nutricionais este mexillón. Bueno, este é un traballo que sorprendentemente se fixo en Australia, e non o fixemos aquí. E, bueno, pois isto é, como alimento azul, unha baixa huella ambiental, unha proteína de alta calidad, hai que pensar que ten unha valoración, os seus aminoácidos, de 107, na calidade, ácidos grasos omega 3, un altísimo contido en ferro e en vitamina B12, que, bueno, pois todo o mundo sabe o déficit de ferro que é consustancial á poboación en función do xénero e en función da edade, fitoesteroles, que permiten que o colesterol que se pode aportar, que é moi baixo, como se pode ver aí, pero, ainda así, seña metabolizado coa axuda dos fitoesteroles e un baixo contido en metales. Ben, esta é a exposición. Únicamente recordar que o mexillón é un produto sensible, que as rías son sensibles e que non se pode estar poñendo en risco ou incurrindo en descoñecemento e que precisan de un observatorio de todas as condicións e de estar moi alerta porque ninguén está libre de eventos extremos como os que se acaban de sufrir no caso fundamentalmente do marisco blanco, de cuncha blanca, ou epizootias que tamén apareceron no caso do berberecho, en determinadas zonas, e, polo tanto, se necesita un cuidado continuo, ben diseñado, e donde todo o mundo aporte, sobre todo tamén os produtores, aporten o seu coñecemento e a capacidade de interactuar para resolvelo. Nada máis e moitas gracias. Se queren facer alguna pregunta, disponde dos minutillos aí. Sí, Alicia. ¿No habéis notado los efectos del cambio climático aquí en el mejillón? Lo digo porque en el delta del Ebro se ha notado un montón y la producción se ha tenido que reducir un mes. Nos sabemos que
que este último ano hai unha situación particular en rendementos en carne do mexillón e na produción do mexillón. É dicir, non estamos nunha situación normal. Podemos acudir ao cambio climático? Podemos acudir ao cambio climático. É dicir, é certo que hubo temperaturas registradas en superficie nas rías galegas moi elevadas. Na columna de auga non. É dicir, os registros que hai. Outra cousa é que alguén que baixe ao fondo do mar a facer pesca submarina diga que o seu relolle deu 22 grados a 20 metros de profundidade. Pois será. Pero non estamos falando deso. Estamos falando dos observatorios que existen, que ten instalado o Intecmar, que ten instalado os centros de investigación, que registran as características. Entonces, eso suporía un problema na superficie, da columna de auga, esa temperatura que houve, sobre todo en xulio e xunio, que logo xa a partir de agosto volveu outra vez a cougar e a volver aos seus valores normales. Pero a mí non me gusta acudir tanto ao cambio climático, porque igual que se negaba hai 10 anos e todo o mundo pensaba que os ecologistas estaban descerebrados e dicía, bueno, eso do cambio climático están inventando a xente e tal, non? Bueno, todavía hai hoxe moita xente que é negacionista do cambio climático. Pero, igual que hai eso, tampouco pode ser que o cambio climático explique todo. É dicir, porque pode suceder que a base de conformarnos co cambio climático ou coas chuvias haxa outras cousas que están sucedendo e que non as estamos observando. Eu estou convencido de que, a parte da temperatura, no caso do mexillón, este ano, estou convencido que hai un elemento que é a sequía, que aí o puña, o que as escorrentías dos ríos e os aportes de materia orgánica, aparte de que efectivamente o cambio climático afecta a dirección dos ventos, que xa hai menos nordés e que hai moito máis suroeste, e que a intensidade deste ano, en ese sentido, cambiou enormemente, e iso afecta, son cambios que existen, pero, igual que dixen antes, eu creo que o observatorio de todo é necesario, porque simplificar non é bo. Inda que poda ser certo. Pois, moitísimas gracias. Bueno, nós estamos como produtores, estamos a percibir que as zonas onde se fixa a semente de mexillón é nas partes exteriores das rías. Digamos que na ría da Arousa, que hai 2.200 bateas, co cal hai un montón de reproductores, e que nós, polo menos, sí que facemos o proceso de desdoble antes de enviar para Europa. Dentro da ría, onde antigamente había semente de mexillón, ahora non se fija. Solamente se fija en zonas exteriores e pouco poboadas, en zonas de rompiente. É unha das razóns polas cales temos tantos problemas para conseguir toda a semente, non? A que se pode deber? Nós sospeitamos, non temos información, obviamente, vostede terá máis información que nós, sospeitamos das contaminacións e das grasas que trae a agua do río. Bueno, que eu creo que hai un problema, nas rías, non? Vamos a ver, os estudios que están feitos, que xa non sei, non, era antes. Hubo, durante 2009, 2010 e 2011, non sei se algún ano máis, Intecmar fixo un conteo de larvas de mexillón que se pescaban, que estaban todavía na etapa flotante. Ahora parece ser que van a ampliar o número de estacións que van a tal. Bueno, e iso está ben para a información, pero para os produtores o que está ben é o asentamento larvario. Porque as larvas morren. Hai moitas que se fixan, pero hai mortalidades de 90%, 99%. E, polo tanto, a contaxe de larvas na auga non quere decir outro. Sí que sirven para outro tipo de estudios, como estes que se fixeron. Con eses datos, concretamente do 2009, a Universidade de Aveiro, que lle transferiron os datos, fixo un traballo que determina que as rías galegas son a gran maternidade, que efectivamente o que sucede é que se exportan esas larvas hacia fora
e que se pegan, e que chega ao orixen, con marcadores de tipo de metales, chegan hasta máis alá de Fisterra, larvas nacidas en Arousa. Ahora, usted ten razón, hai un tema que ninguén está falando, que é cal é a calidade das augas, cal é a contaminación. É certo que hai vertidos industriales e hai vertidos urbanos. E esa é unha parte que ven sabendo cales son os sitios, se están controlados, etc. Despois, o seguimento de todo eso, pois hai unha indeterminación. O sea, pódese facer hipótesis, pero eu, desde logo, non teño datos dese tipo de contaminación orgánica da que usted fala. E eu creo que eso sí que pode alterar os hábitats donde pegaban antes as sementes dentro das rías, non? De eso. Allí en el Delta del Ebro también nos está pasando el problema de la captación de semilla, que cada vez hay menos. Y lo que han hecho ha sido llegar a un acuerdo con una de las empresas productoras de peces, con Abramar, creo, a Galaxidi, se llama Galaxidi ahora, de conseguir la semilla que se les fija a ellos en las jaulas. Entonces, la semilla que se les fija a ellos en las jaulas se la dan a los productores, a FEPROMODEL, a los productores de mejillón. Ese era un comentario, de que también estamos teniendo muchos problemas de captación de semilla. Y luego, un comentario más es que en el IRTA, el grupo que trabaja con toxinas marinas ha elaborado un programa de monitorización de todas las costas, de manera que tienen una medida automática de oxígeno y niveles de clorofila. Y con eso les dicen a los productores qué zonas son las más adecuadas para aumentar la producción de mejillón o reducirla o cambiar las bateas o la zona de la temporada de producción, con ese programa de monitoring. Dos comentarios nada máis. Sí, no, vamos a ver, eu creo que, eu traballei 20 anos, o sea, seguindo colectoras e onlines. Aí detecto flutuacións, o sea, pero non escasez. Detecto flutuacións, o sea, o ano 2010, pois eran o mellor 5.000 sementes por 20 centímetros de corda, e o ano 2012 eran 800. Eso o detecto, pero son flutuacións naturais. Que sucede? Que o intermareal rocoso é o gran abandonado nos estudios de ecoloxía en Galicia, nas rías. O sea, despois de que o grupo de Eugenio Fernández Pulpeiro, que pa descanse, pois se foi desfacendo, non houve nunca un seguimento de todo eso. Bueno, esa é unha parte. Logo eu defendo que os produtores teñen que explotar ao máximo a súa capacidade de captación coas cordas a pescar. Temos estudios na ría da Arousa, na zona exterior de Meloxo, na zona do Areoso, na zona de Cortegada, e sabemos cales son as flutuacións estas que digo, a capacidade de captación, e que con 100 cordas ou con 150 cordas a pescar, pois dan para soportar, digamos, a produción. Pero esos son estrategias de produción, que eu creo que as organizacións teñen que plantexar en conxunto coa administración. E sentindo moitísimo, teño que marcharme. É un placer falar de mexillón, pero me toca outra cousa. Moi bo día e moitas gracias pola súa atención.